Hoxe imos facer unha lancha coa cuncha dunha sepia. Tedes que ter a man unha navalla. Lembra de usala sempre baixo a supervisión dunha persoa adulta. E o seguinte material. Tomade nota. Unha cuncha de sepia. Un pauciño de 15 cm de longo e 1 cm de grosor. Un plástico duns 12 cm de alto e uns 8 cm de ancho. Ou unha folla de castiñeiro. Tamén valen doutras árbores con follas semellantes. ¡Comezamos! Collemos o noso pau e aguzámolo nunha das puntas coa navalla. De seguido espetámolo polo outro lado no centro da cuncha, sempre pola parte que ten a membrana para arriba. Chantamos o pau de xeito vertical e sen abanealo para os lados, xa que podería quedar frouxo e caer o mastro. Despois, dependendo do material que teñamos, podemos facer a vela de plástico ou coa folla de castiñeiro. Para iso, furamos a vela de plástico a uns 2 cm dun dos lados máis estreitos. Despois, espetámola no mastro e logo volvémola a furar a outros 2 cm pola parte oposta e chantámoslo ali. Así queda xa feita a vela. Estas medidas da vela varían segundo o tamaño da sepia, obviamente. De non termos plástico a man, ou se preferimos, procuramos unha folla grande de castiñeiro, magnolio ou unha árbore semellante. Este último recurso era moi empregado cando se facía na casa e xa coa cuncha lista, despois de ter papada a sepia ou de recollela na praia. E listo! Xa podemos botar a nadar a lancha. Se o fixestes ben, navegará como un prato.